Moi ben, pois bos días a todos e todas e moitas gracias por ter acudido a esta convocatoria de prensa do Partido Socialista. Como teñen comprobado o Partido Popular nas últimas semanas, seguramente acorralado polos seus escándalos, polos problemas internos, polos ceses e polas dimisións, tense empeñado en convertir a campaña electoral galega en un proceso cheo de mentiras, de insidias e de calumnias. E deixenme dicirlles que os socialistas non o vamos a consentir. Non vamos a tolerar que o Partido Popular sega a engañar os galegos e as galegas. O seu último intento de verter lixo sobre as institucións, de verter lixo sobre as figuras que nos dota a democracia para gobernarnos a cidadanía, verter lixo sobre o procedimento, sobre o proceso democrático, sobre as decisións da cidadanía, son unha falla de respeto e unha falla de confianza a esa propia cidadanía. O seu último intento consiste en lanzar un feixe de mentiras sobre supostos gastos suntuarios, seguindo unha estrategia que poderíamos resumir en minte que algo queda, minte que algunha dúbida quedará. Queremos decir con toda rotundidade aos galegos e as galegas que foi o goberno presidido por Emilio Pérez Touriño o máis austero e o máis transparente da historia democrática de Galicia, que foi o máis austero e o máis transparente e que, ademais, rematou con un modelo de administración feudal, opaca e pouco democrática dos gobernos do anterior presidente e de Núñez Feijóo. Dende fai semanas asistimos a unha liturxia de mentiras que, por certo, van a acabar convertíndose en realidade, porque xa parece que se van achegando as cifras. Permítanme que utilice os propios medios de comunicación, o que teñen vostedes dito, seguindo, naturalmente, as supostas noticias que decía o Partido Popular, e acompáñenme nesta liturxia de mentiras. 28 de octubre. El PP acusa a Touriño de gastar 2 millones de euros en reformar su despacho en San Caetano. Vamos baixando. Touriño gastó 890.000 euros en los muebles de presidencia en 2005 y 2006, según la oposición. Vamos baixando máis. La Xunta gastó medio millón de euros más en el mobiliario de presidencia. Vamos baixando. El PPDG añade 400.000 euros al mobiliario. Hoxe decía unha noticia que eran 200.000. Se seguimos así, é posible que cheguemos a dar co precio certo do mobiliario e da reforma. Pero certo é que un intento de desprestixiar as institucións, un intento de desprestixiar a democracia, un intento de que todos parezamos iguais, e nós, os socialistas, queremos decir que non todos somos iguais. O goberno de Emilio Pérez Touriño non só foi austero e transparente, foi, ademais, prudente. Foi unha administración a que guiou o sentido da responsabilidade e da lealdade institucional. Non foi unha administración que quixera levantar alfombras, ensinar as vergoñas de quenes durante anos malgastaron e despilfarraron os cartos públicos, eso sí, en gastos suntuarios, malgastaron e despilfarraron os cartos públicos en gastos superfluos e innecesarios, e algúns deles aínda non sabemos hoxe, por certo, que foi deses cartos. Permítanme facerlle hoxe, en voz alta, ao señor Feijóo e ao Partido Popular de Galicia algunhas preguntas. Podería explicarlle o señor Feijóo aos galegos e as galegas que parte dos 4.000 millóns de pesetas que costou a casa do anterior presidente, que parte, digo,
correspondían á piscina climatizada e ao ximnasio anexo, podo adiantarlles que só a piscina costou bastante máis que todas as obras de remodelación feitas en San Caetano polo goberno de Emilio Pérez Touriño. Por certo, como vemos que o señor Feijóo lle gusta especialmente falar de mobiliario, permítanme tamén facerlle algunhas preguntas. Que lle parece ao señor Feijóo a adquisición dunha mesa inglesa do século XIX por 33.524 euros, casque 6 millóns de pesetas? Por certo, cando nos diga a súa opinión acerca desta mesa adquirida para mobiliario do anterior presidente, estaría ben que nos dixera tamén onde está a mesa, que non a atopan. Podería decirnos o señor Feijóo que lle parece o suministro de sillas Cirene, estructura cero, por valor de 6.599 euros, 94 céntimos cada silla para o mobiliario da casa e do despacho do anterior presidente? De todas formas, que non se olvide de decirnos onde está este mobiliario. Podería o señor Feijóo e o Partido Popular explicarlle aos galegos e as galegas cantos coches comprou o Partido Popular, cantos coches, cantos Audis A8, cantos coches dispoñía o anterior presidente? 29 Audis comprou o Partido Popular. 3 coches tiña o anterior presidente, un máis que o actual. Diga vostede que ten un máis que o actual porque un deses coches levouno o señor Fraga para Madrid. Podería o señor Feijóo explicarlle aos galegos e as galegas por que a sede do Partido Popular de Galicia, sita en Santiago, costou a metade, menos da metade do que pagou a Administración Popular polas oficinas dunha institución dependente dos Sergas que están no mesmo edificio e que teñen o mesmo tamaño? Por que o goberno de Feijóo pagou unha cantidade polas oficinas dependentes dos Sergas e a metade, menos da metade, pola sede do Partido Popular, que teñen a mesma distribución, o mesmo tamaño e están no mesmo edificio? Podería explicarnos a que se debe isto? Podería o señor Núñez Feijóo explicarlle aos galegos e as galegas por que fai casi 4 anos, estando en funcións, cando xa os galegos decidiran botalo do goberno, lle fixo a súa irmá unha asistencia técnica, a súa irmá, por valor de 200.000 euros? Seguramente, esta é a política de familia e de axuda ás familias que defenden Feijóo e os populares. Queremos dicirlle aos galegos e as galegas que non somos todos iguais. Que o goberno de Touriño non foi un goberno de derroche, máis ben austero, e, por certo, foi un goberno prudente e leal coa institución e cos anteriores gobernos. Queremos dicirlle aos galegos e as galegas que Feijóo minte e ten moitas contas que dar do seu paso polos gobernos sucesivos anteriores da historia da nosa autonomía. E queremos dicirlle aos galegos e as galegas que non imos a tolerar que Feijóo intente encher de lixo a política, porque a política é o que nos ten que dotar de instrumentos para resolver os problemas dos cidadáns, porque a política é lealdade institucional, porque a política é democracia, porque a política é políticas para as familias, non para a familia de Feijóo, para as familias,
para os nenos, para as nenas, para as persoas maiores. En eso estivo Emilio Pérez Touriño. En eso seguirá estando Emilio Pérez Touriño e o Partido Socialista. Moitas gracias.